Oh señor vestido de escuro, de paso atento e reflexivo, sabe que o seguen. Ninguén yo dixo, non existe ninguna prova de que as cousas sexan así, pero él sabe con absoluta certeza que alguén o segue. Non sabe nada do perseguidor, pero sabe que a persecución comezou hai tempo, que ten un motivo, aínda que ninguén, a excepción do perseguidor, o coñeza, e que é perseguido de maneira coidadosa e tenaz. Sabe poucas cousas desta persecución. En primeiro lugar, é menos perseguido cando está ao aire libre, entre a multitude, que cando se atopa en casa. Non pretende dicir que a persecución diminúa, que o perseguidor se sinta estorbado pola multitude, senón que a persecución experimenta unha especie de diminución, como se alterase o espazo no que él opera. Sabe que a persecución é velocísima e que, dado que o paso do señor é lento, é inevitable que o alcancen, mellor dito, xa debería ter sido alcanzado e tería que ocorrer xa. O que forzosamente debe ocorrer cando alguén é alcanzado, se ben ignora o que, pero sabe tamén que o perseguidor non o alcanzará xamais, aínda que él se deteña nun banco, finxindo ler o periódico, en total, aberta e indefensa espera. O perseguidor sabe que o alcanzarlle deixaría de ser o perseguidor e cabe pensar que, no esquema da creación, só exista lugar para él en tanto que perseguidor. Cando o señor está na súa casa, o fragor da persecución, o acoso, o son dos innumerables pés, enxordéceo, non oe o rumor das follas, fala en voz alta para poderse oír a si mesmo. En realidade, en esta rigorosa e acaso arcaica división de papéis, o perseguido, aínda que saibase inalcanzable, non pode liberarse do coñecemento de ser a presa. Sabe que as súas costas se deforma o espazo, ata o punto de frustrar calquera esperanza de alcanzalo, pero sabe, así mesmo, que o tempo non lle é propicio, a súa deformidade tende únicamente a protexer a función da presa. A presa se pregunta se o perseguidor é desgraciado, xa que o horror da condición de ambos reside nunha tarefa irrealizable. Pensa se haberá un momento no que poida volverse de golpe e comezar a perseguir o perseguidor. Thank you.
A persoa que vive ali, no terceiro piso, non existe. Non quero dicir que o apartamento estea desalugado ou deshabitado. Quero dicir que a persoa que o habita é inexistente. En certo modo, a situación é simple. Unha persoa que non existe non ten problemas sociais, non ten que afrontar o miúdo esgotamento da conversación cos veciños. Se ben non saúda a ninguén, tamén é certo que a ninguén ofende e non ten problemas con ninguna persoa. Por exemplo, no apartamento habitado agora pola persoa que non existe, vivía antes un home de profesión imprecisa, pero desagradablemente coñecido pola súa tendencia a molestar indistintamente a todas as mulleres ás que por alguna razón se aproximaba. O máis molesto era precisamente o feito de que non se trataba dun vicioso, para cuxa corrección habería bastado cun bo escarmento, senón dun home que se enamoraba cunha frecuencia excepcional, sempre con intencións serias, e desexaba casarse, aparentemente con calquera, ata con mulleres casadas, madres maduras e aboas canosas de charla fácil. En calquera caso, o señor era modesto, tanto que un día abandonara o seu apartamento e non volvera a dar sinais de vida. Como ao cabo de certo tempo ocupara a casa a persoa inexistente, alguén se preguntara se entre o señor namorado e o inexistente non houbera alguna relación, e houve incluso que me dixo que o inexistente non era máis que o namorado, morto. Pero observaronlle que un morto ou un fantasma non ten nada que ver cun inexistente. Como é normal, ao principio houbo comentarios, preguntas, curiosidade despois, a extrema discreción do inexistente fixo que fora prácticamente ignorado. Non intentaba casarse, non manifestaba polémicas ideas políticas, non ensuciaba a escaleira, en certo modo, era o inquilino ideal. E aquí é, precisamente, onde comezou o malestar, unha vaga irritación que altera a concordia da casa, dos seus tranquilos e dignos habitantes. Todos eles séntense un pouco culpables porque, inevitablemente, fan ruido, charlan, cando se encontran de cousas irrelevantes e tal vez indiscretas, sacoden as alfombras, ensucian a escaleira. Advirten na impecable conducta do inexistente unha continua reconvención. Pero, quen se cree que é, só porque non existe, murmuran. Está claro, comezaron a envexar, e pronto odiarán a desenvolta evasiva perfección da nada. Dunha tenda na que entrara para comprar unha loción para despois do afeitado, un señor de mediana idade, serio e tranquilo, descubriu que lle roubaran o universo. En lugar do universo había só un pó gris. A cidade desaparecera, desaparecera o sol. Ningún ruído proviña de aquel pó.
que parecía estar totalmente acostumbrado al oficio de ser po. O señor posuía una naturaleza tranquila, e non lle pareceu oportuno hacer una escena. Habíase producido un furto mayor do habitual, pero fin e o cabo, un furto. En efecto, o señor estaba convencido de que alguén roubara o universo aproveitando o momento no que entrara na tenda. Non era que o universo fose seu, pero él, en tanto que nacido e vivo, tiña algún dereito a utilizalo. En realidade, o entrar na tenda deixara fora o universo, sen aplicar o mecanismo antirroubo, que non utilizaba xamais, pois as súas enormes dimensións o facían dun uso pouco práctico. Pese a súa severidade consigo mesmo, non se sentía culpable de escasa vixilancia, de imprudencia. Sabía que vivía nunha cidade afectada por unha delincuencia insolente, pero xamais se producira un furto do universo. O señor tranquilo deuse a volta, e tal como esperaba, a tenda tamén desaparecera. Cabía pensar, por conseguinte, que os ladróns non andaban demasiado longe. Sentíase, sen embargo, impotente e algo molesto. Un ladrón que rouba todo, incluído todos os comisarios de policía e todas as gardas urbanas, é un ladrón que se sitúa nunha posición de privilexio e que habitualmente non corresponde a un ladrón. O señor, aínda que tranquilo, experimentaba aquel estado de ánimo que leva moitos señores a escribir cartas aos directores de periódicos, e de existir periódicos, tal vez o fixera. De igual maneira, de existir unha comisaría, formalizaría unha denuncia precisando que o universo non era seu, pero que utilizaba todos os días, desde o instante do seu nacemento, de maneira cuidadosa e sobria, sen ter xamais que ser chamado a orde polas autoridades. Pero non había comisarías, e o señor sentíase molesto, burlado, vencido. Estábase preguntando que tiña que facer, cando, inequívocamente, alguén lle tocou no hombro, tranquilamente, para chamalo.